miña vida non daría ni un pro perfil. O día a día non é épico pra nada, e son as cousas pequenas as que me fan tan feliz. Cousas que nin lembrarás cando marches para sobar, unha chamada da tua nai, un novo grupo que estás a escoitar, unha rapaza que fixo match, as fichas deberon entrar, polo Insta diche de falar, do subidón dice de que a vida é unha peli francesa aburrida e faise moi lenta. Soño volverte a picar, pero experto e non estás. A vida é unha peli francesa aburrida e faise moi lenta. Soño volverte a picar, pero experto e non estás. Un atrapado eu son, un antihéroe co poder da super obsesión, pero hai que usalo con responsabilidade. Ser profundo non é malo, pero a caída é peor. Sei que esta xente que cree nunha mentira para non se perder, que hai un destino por coñecer, busca sinais para te convencer, pero primeiro tes que saber que moitas veces así vas caer. Non chores máis e volve a erguer, non gran plan te lo que entender. A vida é unha peli francesa aburrida e faise moi lenta. Soño volverte a picar, pero experto e non estás. A vida é unha peli francesa aburrida e faise moi lenta. Soño volverte a picar, pero experto e non estás. Capaz de disfrutar os momentos da vida que son máis banais. Seguro que vas de recatar unha puta vez que a vida é genial.